Por 8º ano, a Mancomunidade Barbanza Arousa volve a poñer en marcha o certame Máis que Tapas, a ruta de tapas que percorrerá durante as fins de semana de novembro e a 1ª de decembro toda a comarca. Na iniciativa que arrinca este venres en Rianxo tomarán parte preto de 60 establecementos. Si hai unha alta participación e non só eso, non é só que sea cantidade, tamén calidade. Vimos que co tempo cada un dentro das súas posibilidades, os hosteleiros chegaron xa a comprender de que ao final non é traballar para un mismo só, que ao final é traballar todos en colectivo que vai a redundar sempre en beneficio propio do territorio. A proposta volverá a contar coa colaboración das 3 adegas da zona, da Indicación Xeográfica Protexida Terras do Barbanza e Iria. Igual que anos anteriores, estamos promocionando o produto local do territorio, produto enogastronómico do noso territorio, tanto o que sería a parte da comida, os produtos do mar, especialmente, como tamén os viños, a IXP deste territorio. Por eso tamén esta presentación a facemos nesta adega, que é unha das adegas de referencia da IXP Terra do Barbanza e Iria. Este concurso de tapas vamos a colaborar, como sempre o fixemos, vamos a seguir colaborando e esperemos que estar cada vez máis implantados no territorio en que estamos nós e que, por tanto, o consumo importante do viño aquí sea do noso. Esa actividade o que procura é que a xente que nos visita teña unha experiencia agradable, irrepetible, porque é irrepetible, gracias ao que decía Fátima dos produtos de primeira calidade que temos no mar e gracias aos viños que son pois os mellores do mundo. Como en edicións anteriores, o público participante poderá votar as mellores tapas a través de códigos QR a disposición dos clientes en todos os establecementos participantes. Facilitaránse a todos os restaurantes un código, donde ti, cando vais consumir a tapa, tendrás opción de valorala, e esa valoración repercutirá para nós en saber se están facendo ben as cousas, se están facendo mal, pero para directamente repercutirá no cliente de que tendrán aí un regaliño mediante un sorteo. Precisamente unha das principais novidades desta edición será que os premios aos gañadores dese sorteo serán experiencias no propio territorio. A Rianxo seguiránlle por esta orde Boiro e a Pobra do Caramiñal para poñer xa o punto final na primeira fin de semana de decembro, a Ribeira.